Ignition, 2, 1, 0. Ignition. Liftoff. Liftoff. Puxo toda unha dictadura. Esa dictadura fixo todo o posible para que desaparecesen todo tipo de documentos e vestixios do que fóramos campos de concentración e outra forma de represión. Pero quen foi facendo, digamos, neste caso o campo de Rianxo, quen foi facendo que desaparecese dai o edificio da fábrica de Salga, porque foron os negocios urbanísticos, a veces compraron eso e convertiron pois nunha urbanización. Por eso é moi importante que entre todos os de Rianxo conservemos e cuidemos ben ese recordo que aí nos queda do monolito. No resumen, di que era un bon campo de prisioneiros para 572 homens. Pero sabedes que nesa primeira expedición chegaron máis de 1000 prisioneiros, por tanto aí estaban bastante amontoados. Así que eles nos campos de concentración de prisioneiros metían todos que podían ás veces, e moitos máis do que había, moitos máis. Por lo tanto, moitos campos de prisioneiros metían bastante máis xente, bastante máis prisioneiros dos que podían estar. Así que, canto máis metían, peor vivían. Os papeles o tempo que votaban. Podían votar algún ano, podían votar meses. semellante como facían en todas as... Vos xa tedes oído falar que
a mulleres, por exemplo, aquí en Rianxo, que lles chamaban roxas porque eran partidarios da República ou tiñan homes ou irmáns que eran partidarios contrarios a Franco, porque a República era o raparlles o pelo, o ameazadas, o darlles ao mellor algunhas malleiras, etc. Era unha forma habitual. Pero claro, se por exemplo nunha familia Franco levaba, pois, como levou, levaba os homes para a guerra, e se estes homes despois na guerra, cando estaban na fronte de batalla, pois aproveitaban cando podían, como fixeron bastantes, para pasarse ao exército da República, é o que se chama desertar, é dicir, escapaban do exército de Franco e pasabanse ao outro bando, ao da República. Entón, os familiares deses desertores viña a Garda Civil ás súas casas, prendía a nai, por exemplo, ou as irmáns, levabas ao cárcere, podían ir aos cárceres municipais, aos postos municipais, postos concellos, ou tamén levaban ás cárceres dos cabezas dos partidos judiciais. Por exemplo, os de aquí irían a Padrón, que Padrón era onde había xulgado de instrucción, e había unha cárcere, a cárcere do partido judicial. Os da zona de Boiro, por exemplo, a Pobre, Ribeira, etc., levábanos a Noia. Por exemplo, da zona de Outes, a Maparicos, a Carnota, e Outes, sí, levábanos a Muros, porque Noia era tamén cabeza do partido judicial, xulgado a primeira instrucción, primeira instancia de instrucción, e non siga vendo, en Padrón ainda siga vendo hoxe xulgado a primeira instancia de instrucción, en Noia siga vendo hoxe xulgado a primeira instancia de instrucción, en Muros siga vendo igual, xulgado a primeira instancia de instrucción. Pois van esos cárceles, a mí tiñamos un mes ou 2 ou 3 meses no cárcel. Para que facían isto? Porque eles non tiñan culpa de que o seu fillo, o seu irmán, se pasara ao exército dos republicanos, que les chamaban roxos, para meter medo tamén a xente, para que outros soldados que estaban na frente collesen medo e dixesen que se me paso ao exército da República, todos veñen e collen máis coisa dos irmáns, e poden darles malleiros e palizas e tal, poden colles moito en perigo. Entón, claro, utilizaron ese sistema tamén. Pero tamén utilizaban o sistema de multar a xente, poñerles multas. E se non pagaban esas multas, pois tiñan que ir ao cárcere a votar no cárcere unha serie de días según fora a importancia da multa. Había multas máis pequenas e máis grandes. Aquela, os cartos andaban altos. Tamén facían eso de algún xeito, promovendo ou obrigando a que unhas familias delataran a outras. Uns veciños presionaban para que uns veciños delataran a outros veciños, como que eran partidarios dos roxos, etc. E, por exemplo, obrigaban en todas as tabernas, obrigábanos a que o taberneiro, o dono da taberna, se convertise tamén en delator diante a Garda Civil ou diante a policía, porque se non facía isto podíanlle quitar a taberna e prendelo tamén. Así que o de delatar uns aos outros, unhas familias informaran doutras, delataran outras, tamén foi un sistema así de represión tamén, porque o grande número de paseados produces entre agosto e decembro de 1936. É dicir, neses meses en que vos dicía ao principio que había que meter medo e matar para que a xente vira que non se podía levantar de novo contra o dominio de Franco.
levantábamos pola mañá cedo, o toque de corneta, tiñan que cantar os himnos de Franco, chamado para a solda, falange, etc. Tiñan que poñerse, por tanto, tomaban un lixeiro, un case de almorzo, porque para darles un pouquiño de... non era café propiamente, como restos de café, de chicoria, casi nada. E pan dábamos un pouquiño, así que despois, a facer un pouco de... poñernos a moverse un pouco polo campo, e logo, prácticamente, estaban o resto de por ali tumbados, e facían algo de limpeza das naves, da nave onde eles dormían, etc. Bueno, aqueles que ao mellor eran barbeiros ou que un era carpinteiro, así, tamén se utilizaban para facer dentro do campo algún tipo de traballo dese tipo, do chan, ou se daban ás veces unha manta, ás veces tamén pedían aos veciños que trouxeran algo de palla, utilizaban algo desa palla os veciños por aquí, de Leiro, de Sora, por aquí, traen algo de palla para o campo, dormían sobre esa palla, sobre esa manta esa palla, etc. Pero, claro, o frío que pasaban foi moito, dicir, moi mal alimentados, o frío que pasaban con moitos piollos, cargados de piollos totalmente, e ademais os piollos transmitían unha enfermedade. A existencia dos piollos podía aparecer, como apareceu en moitos campos tamén, o tifus, a enfermedade do tifus. Tamén es causaba a morte, porque o campo tiña un médico, pero ese médico non tiña prácticamente medicinas para atender aos prisioneiros enfermos, así que o que enfermaba de verdade acababa morrendo. Posso? Soca. Se ian aquí en Rianxo para arranxar na rúa de abaixo, para arranxar nas escaleras da igrexa, etc., pois a xente andaba por ali. Entón, a xente aproveitaba para deixar algo de tabaco, un pequeno bocadillo, falar algo con eles, ás veces, porque os soldados que vixiaban non é que prohibisen así, non deixaban que a xente, claro, tivese misturada con eles ou falando con eles, pero de algún xeitos sempre había algún que permitía que falase un pouco, e dese algo de tabaco, un bocadillo, cousa que facía a xente, e cousa que os prisioneiros despois, eses prisioneiros declararon que efectivamente a xente de Rianxo, pois, como en outros campos de concentración tamén, na zona de aquí. Neste caso, o cura de Rianxo, que daquele era don José Benito Fariña Garabán, non sei se vostede dado conta, a entrada da igrexa de Rianxo, está soterrado ese cura, a veces de ler a lápida a entrada da igrexa de Rianxo, a veces ler a lápida, e liberedes don José Benito Fariña Garabán, era o cura, nese momento que había aquí o campo de prisioneiros. Si, o cura procurar levarles tamén tabaco ao campo, os alimentos, etc. Os prisioneiros tamén falaron ben do cura de Rianxo, efectivamente, no trato que tiña con eles. Pero, bueno, ese era algún cura en particular. Porque, claro, despois as xerarquías eclesiásticas pois foron tamén as que apoiaron pois moi fortemente que eles chamaron a cruzadas, e sabedes que a guerra civil tamén se chamou cruzada, é dicir, algo así como aqueles que defendían a Deus, pero como se os de Franco defenderan a Deus realmente, pero iso non ten nada que ver co cristianismo, esa actitude non ten nada de cristianismo. As madriñas de guerra, pois as madriñas de guerra eran algunhas mulleres que
se chegaban ao campo de concentración, que conseguían de un xeito falar con algúns prisioneiros, que se chegaban tamén a que lle dicían a ver que ao mellor xa sabedes tamén que as mulleres daqui de Rianxo, pois os prisioneiros dabanlles roupa para lavar, levabanlles de comer, etc. Esa roupa que estaba xea de piollos, que tiñan que ferver en grandes caldeiras para quitar os piollos, etc. E que despois tamén lles podían escribir. Os prisioneiros que querían é ter tamén, digamos que, alguna maneira de estar un pouquinho máis animados. Todas esas mulleres, pois, chegaban a escribirlles, e no intercambio desas cartas, pois, era unha maneira que tiñan os prisioneiros tamén de animar. Así que era un xeito de animar os prisioneiros. Ollo, as cartas eran abertas, eran censuradas. Iso calquera carta que entrase no campo de concentración e saíse no campo de concentración eran abertas e censuradas, examinadas polos militares, o que dicían o que non dicían. Por lo tanto, tanto o prisioneiro que escribía dentro como a súa madriña de guerra, se que escribía, le mandaba unha carta, tiña que ter cuidado co que puxera. Así que non eran cartas libres, de expresión libre, pero sabía que lles abrían as cartas, e se dicían algo que fora contrario ao régimen de Franco, pois sabía que lles podía costar un grave disgusto. En Rinlo, unha familia da señora Lega, que morreu fai uns anos. Coñecedes a familia da señora Lega? Non hai experiencia, pero vos, a verdade, nos conto. De Rubén. Hai un Rinlo, está casado na casa da señora Lega. O señor que lle chaman Xesús Abril Riado, que era dos que tiñan os esteleiros, Ele casou cunha filla da señora Lega, pois a señora Lega casara cun home, un deses presos gobernativos que trouxeran da zona de Sarre, para aquí. E tense a casa tamén na Pobra, pois sabemos outro que casou tamén na Pobra. Si, ten dado uns casos de que a consecuencia desta visita, destas relacións que facían as mulleres no campo de concentración, pois fose aparecendo esa relación e acabase en casamento. O médico do campo de concentración, que tiña a graduación de teniente, se estivera primeiro no campo de Muros, no campo de concentración de Muros, pero en Muros os campos pecharon os aviadores. Algo a finais de febreiro de 1938, marzo, a el destinaron para aquí, para o campo. Entón penso que foi, vamos ver a testemunha da página, creo que foi Ramón Tibau Vallés, chamábase este tenente médico Ramón Tibau Vallés. Ramón Tibau Vallés é o que nos conta na súa testemunha, que en Rianxo a maioría eran prisioneiros de guerra, inda que tamén había varios prisioneiros políticos. Este don Ramón Tibau Vallés era catalán. Por lo tanto, cando viñeron os prisioneiros cataláns en febreiro de 1939, pois de algún xeito estableceu relacións tamén con familias de Cataluña que tiñan aquí os seus prisioneiros. En Rianxo a maioría eran prisioneiros de guerra, inda que tamén había varios prisioneiros políticos, que chamaban prisioneiros gobernativos. Lembra un catalán de apelido Badel, violonchelista de Barcelona, detido en Alemania polos nazis e enviado a este campo de concentración. O cura de Rianxo, o don José Benito Feriña Garabán, levaba a misa os domingos para tocar. Así que, ao parecer, según a testemunha do tenente médico Ramón Tibau Vallés, pois sí, efectivamente, aquí estivo.
posiblemente unha das pezas fora o canto dos páxaros. Ese é do que se fala, non? o canto dos ocelos, en catalán. Sí. Que neste ano, 1 de maio, cando se celebrou aquí a homenaxe aos falecidos no mar, un rapaz daqui da banda municipal interpretou este canto dos ocelos, este canto dos paxaros, que moita da documentación dos escritos que había desapareceron, ou foron queimados ou foron eliminados, moitos das testemunhas escritas. Nos arquivos militares, hasta fai poucos anos, ella non se podía consultar nos arquivos militares. Por lo tanto, ainda queda moito por saber. E é unha outra parte que non vamos a ver nunca, porque foron, polo menos por papeles escritos, e os que vivían naquela época xa van morrendo todos, e moitos papeles escritos foron queimados, pero foron queimados tamén nos meses despois da morte de Franco tamén. Os sublevados de Franco falaban das checas dos republicanos, que eran algo así como cuarteles, edificios da policía da República, onde, según os de Franco, os levantados pues levaban ali aos partidarios de Franco e os torturaban, etc. Claro que tamén se lle podía logo chamar checas aos cuartelillos da Falanxe, onde tamén os falanxistas pois torturaban os defensores da República. Sabedes que era a lei de fugas? Sabedes? A lei de fugas consistía en que sacaban pois algúns que os levaban detidos, era unha maneira tamén de darles morte, coa disculpa, digamos, de que intentara escapar. Os guardas civis ou falanxistas pegabanles 2 tiros e matábanos. E despois dicían, non, aquí intentou fugar, traímoslo detido, pero intentou escapar, e iban que pegar 2 tiros. Pero aquí en Rianxo, aquí en Rianxo non temos constancia así de que se aplicar a lei de fugas en ningún. Nin é que tampouco sabemos así realmente que escapara algún prisioneiro. Falan de 2 ou 3 que escaparan, de conseguiran cruzar para outra banda, desde a zona de Leiro, por aí, atravesando o río, nunha lancha, pero así, constancia verdadeira, real, non a temos, sabemos. É importante que en todos os lugares onde houve campos de concentración, en todos aqueles lugares que houve grande sufrimento, mortes, que quede polo menos un recordo que non desaparece, para que ese pequeno monumento nos sirva sempre de lembranza dunha traxedia como foi a guerra, que non pode volver a pasar. Nós temos que entendernos, a convivencia ten que ser de tal maneira que, aínda que teñamos distintas opinións, distintas ideas políticas, etc., sexamos sempre capaces de ter unha convivencia que nunca máis nos leve unha guerra. Esa é, digamos, que a primeira ensinanza que temos que sacar desa traxedia pola que pasou España. Por iso convén ter este tipo de monumentos, porque se desaparecen as cousas, se desaparecen os edificios, se desaparece todo tipo de recordo, ese recordo tamén se perde, pouco a pouco vai se perdendo. E se desaparece do noso recordo esa traxedia,
ese grave problema, esa traxedia que foi a guerra civil, pois iso pode nos facer pensar que iso nunca pasou algo polo estilo. Iso pasou. É unha cousa, é un feito, un acontecemento, algo que sempre nos ten que facer reflexionar que calquera problema que teñamos na convivencia temos que resolvelo, digamos que por métodos democráticos e pacíficos.